Pues bueno, en esta ocasión pues estamos aquí 100 mulleres de las diferentes comarcas de Galicia e dos distintos sectores productivos. Este é un acto de concentración diante do Parlamento, é un pouco o broche final a tres días nos que realmente fixemos un traballo, creo que intenso, sobre toda a cuestión do que nos está acontecendo relativo tanto á situación das explotacións agrarias e a nosa situación como mulleres nelas, e tamén relativo toda a cuestión de que está acontecendo cos servicios públicos, cos recortes, como nos está afectando nas nosas vidas. Bueno, eu creo que a primeira conclusión deste encontro é que temos que denunciar un empobrecemento xeralizado nas explotacións agrarias que se deriva en que, indistintamente do sector no que teñamos, estamos vivindo con uns precios realmente moi baixos e os incrementos de costes están sendo bueno, moi importantes en todo o período. Costes como tan básicos para nós como a seguridade social son moi difíciles de asumir nas explotacións e cada vez son máis as mulleres que están deixando de cotizar porque non temos ingresos para poder facer frente a, bueno, a cuestións tan básicas. Estamos diante de eleccións pues, propias de outra etapa da nosa historia, como os anos 70, na que a xente se vio obrigada a escoller, se mandaba aos fillos a estudiar fora, ou se pagaba o seguro, ou atender necesidades básicas das explotacións. Para nós é unha cuestión realmente grave, non só polo presente, senón polo futuro. Temos no agro das pensións máis baixas xa do sistema da seguridade social, máis baixas aínda das mulleres, e esta situación de ter que deixar de cotizar ou de cotizar moi pouquiños anos para o futuro parecenos que vai ter unhas consecuencias realmente moi graves tamén xa non só no presente. Constatamos que realmente pues, estáse aumentando os gastos en outro tipo de cuestións que antes pues, non tiñamos que afrontar e é realmente neste contexto de poucos ingresos. Por exemplo, había denuncias de mulleres que decían que tiñan que pagar transporte sanitario de persoas enfermas, que tiñan que afrontar o pago de fármacos, de xente enferma que hai nas casas, cuestións bueno, pues, tamén tan básicas como estas que depende da saúde da xente e é unha cuestión moi relevante. Entón, empezamos o encontro con un debate, unha profundización que nos parece moi importante, que é como este ano aproximadamente 34.000 millóns de euros se van utilizar en pagar o tema todo desta da deuda pública, unha deuda que para nós é ilegítima porque se está facendo para cubrir os desastres das inversións financeiras e da especulación, e se van detraer de servicios básicos como a sanidade, a educación e os servicios sociales. Nos vemos como, por exemplo, en educación se están desmantelando na zona rural, pois, colexios con menos profesorado que xa en etapas anteriores, con máis ratios de alumnos por aula, e vemos que aí hai un deterioro moi grave na educación e un deterioro que se manifesta máis nas zonas rurais. Na montaña de Ourense, na montaña de Lugo, xa está habendo unha gran participación das AMPAs e das familias para denunciar este tipo de cuestións. No ámbito sanitario, cuestións que máis que eu antes comentaba, de ter que pagar transporte sanitario en cuestións tan importantes como, por exemplo, ir a diálisis ou ir a radioterapia, que son cuestións realmente moi necesarias para a vida e que nós non podemos afrontar, e menos nun contexto de baixos precios e de caída de ingresos como a que estamos a vivir. Ou no tema todo dos servicios sociales, que pensamos que denunciamos que o tema da paralización da lei de dependencia, pois ao final está redundando en que moitas mulleres teñamos que afrontar en solitario este tipo de cuestións nun contexto... En distintos puntos da xeografía galega chegamos ao noveno encontro anual da Secretaría das Mulleres do Sindicato Labrego Galego nun contexto no que día sí e día tamén escoitamos aos gobernos falar de débeda pública, prima de risco, recorte, políticas de axuste, rescates, adelgazamento da administración. Constatamos que detrás destas palabras hai políticas activas dos gobernos, do galego, do español, a Unión Europea, decisións do Fondo Monetario Internacional, do Banco Mundial, para traspasar o diñeiro público aos grandes grupos de poder que constitúen o capital financiero. Políticas que consinten que o Banco Central Europeo preste diñeiro aos bancos ao 1% e os bancos o presten aos gobernos o 7%, facendo impagables as débedas dos estados.
denunciamos a actitude dos gobernos de anteporen os intereses do capital financiero especulativo por diante dos dereitos básicos das persoas e que no noso caso se plasma na reforma da Constitución española que prioriza o pago da débeda. Unha débeda que no 2013 só en intereses vai supoñer case 39.000 millóns de euros ao erario público. Así, estamos vendo como ano tras ano os gobernos están recortando os orzamentos destinados a financiar os servicios públicos esenciais para o desenvolvemento das persoas, o ensino, a sanidade, servicios sociais, etc. Así como en políticas de igualdade, loita contra a exclusión social e a pobreza, loita contra a violencia machista, políticas de vivenda, políticas de emprego. Constatamos como as políticas que nos impoñen co pretexto de sair da crise e de facerlle fronte á débeda levannos a unha situación de tremenda precarización dos nosos postos de traballo e da nosa vida. Os elevados custes de produción provocados, entre outras, pola subida do IBE, do gasóleo, as tasas administrativas, xunto co estancamento e ca baixada dos prezos dos nosos produtos, están poñendo ao borde do abismo as nosas explotacións, cun aumento da presión e da carga de traballo sobre as mulleres, que nos enferma, ate o punto de ver incrementada dunha maneira importante enfermidades como a ansiedade e a depresión. Novamente, igual que a nos anos 70, estásenos obrigando a decidir si pagamos a Seguridade Social ou se estudamos as fillas e os fillos ou facemos frente a outras prioridades. Outra vez, planea a fantasma da expulsión das labregas da Seguridade Social, o que conleva en perda de dereitos. Constatamos horrorizadas como as nosas fillas e os nosos fillos volven verse obrigadas a coller o camiño da emigración para labrarse o futuro que os nosos gobernos lle negan. Sen importarlle tirar pola borda os esforzos das familias e da sociedade para ter unha xuventude formada. Os recortes orzamentarios na sanidade, no ensino e nos servicios sociais van no camiño de desmantelar estes servizos e convertilos en un negocio para os grandes grupos inversores, dificultando o acceso aos mesmos das clases populares, cun impacto especial nas mulleres. A escola pública xa está sendo afectada coa diminución do profesorado e o aumento de alumnado por aula. A mobilización das AMPAs da Montaña de Lugo e de Ourense están poñendo de manifesto o especial impacto destas medidas no medio rural. A perda do carácter universal da sanidade, o repago, son tamén o inicio dun proceso de cara a inminente privatización doutro servicio básico para a cidadanía, cunha especial incidencia nas labregas e na poboación do medio rural. Sendo as pensións no medio rural das máis baixas, especialmente as das labregas, despois da última reforma, o horizonte que se nos presenta fainos recordar a beneficencia e a pobreza dos anos duros do franquismo. Por eso, neste contexto, declaramos estar firmemente decididas a non consentir que a brecha entre ricos e pobres siga aumentando. Declaramos que a débeda pública como ilexítima, porque para salvaguardar os intereses do capital especulativo atenta contra os intereses e o benestar dos povos. Exiximos que se suprima da Constitución a prioridade de pagar a débeda. Nós non debemos, nós non pagamos. Declaramos estar firmemente decididas a manter os nosos postos de traballo como labregas, correctamente remunerados e con dereitos. Exiximos prezos dignos que remuneren o noso traballo, a aplicación xa da Lei de Titularidade Compartida e o mantemento da actual Lei do Aborto. Declaramos estar firmemente decididas a loitar contra o abandono das políticas públicas e contra a privatización dos servicios públicos e dos recursos naturais como a auga e as sementes. Declaramos o noso apoio ás movilizacións europeas do 14 de novembro e participaremos nas movilizacións da Folga Xeral convocada en Galiza para este mismo día. Globalicemos a loita, globalicemos a esperanza.
¡Globalicemos la esperanza!